O Grupo de Goberno atribúe a deixadez da empresa concesionaria e do anterior goberno ao mal estado das instalacións que chegaron a un deterioro tan avanzado que non quedou máis remedio que pechar as instalacións. Aproveitando o parón durante a pandemia, o Concello decidiu acometer unha reforma integral das instalacións que agora está a piques de finalizar. Desde que o cierre non paramos de traballar, arreglouse o que é non só os tellados de filtracións de agua, sino pintados, arranxos do que é a estrutura da propia instalación, que é o cubo da piscina, se meteron caldeiras novas, filtros novos, porque aquelo daba pena o que non se vía, quer dizer, as tripas de depuración, aquelo, si ben sanidade, había unha deixadez do anterior goberno do Partido Popular que agora ten tanto interés de abrir, e non somos conscientes que se está tardando, pero si é verdade que si fixeron moitísimas obras, si é verdade que estamos a punto de terminar as últimas obras. A intención do Goberno é abrir as instalacións nas mellores condicións posibles e non acometer parches que permitan a reapertura sen reunir as condicións e os servizos necesarios para todos os veciños de Boiro. É verdade que podíamos abrila xa quizás fai un ano, pero íbanos a abrir unhas condicións tamén moi pésimas. Entonces quixemos arreglar todo para que agora, cando a xente de Boiro vaya e acceda ás instalacións, teña unhas instalacións de primeira como se merece os boirenses. Eu entendo que as obras son molestas, que a espera é moi grande, pero comunicarlle aos veciños e veciñas de Boiro que cando esa piscina se abra vai valer a pena haber esperado estes anos para telas en boas condicións. O alcalde indicou tamén que a conxuntura económica derivada da suba dos materiais motivou tamén un retraso nos proxectos que se foron acometendo de xeito progresivo e por fases, co financiamento das diferentes administracións. Próximamente sairá a licitación a nova cuberta para dar por rematado a última fase dos traballos desta instalación.